No programa de hoxe, señoras e señores, os nosos protagonistas van nos falar da cor branca. Pode ser branco bata ou branco camelia, tamén branco arte, porque todo iso recordarános que as festas están a punto de chegar. Benvidos. Na sección literaria, Xavier Quiroga preséntanos Izan, o da Saca. Hoxe parece que as presentacións se alongan. Estamos presentando unha mesma novela en galego e en castelán. Realmente, Izan o da Saca, que é original en galego, pois é unha novela que saiu hai case 2 anos. E o ano pasado saiu La Casa del Nazi. É a traducción de Izan o da Saca. Entón, se teño que dicir que presentamos, pois realmente, eu sendo escritor en galego, escribindo en galego, presentamos unha obra en galego e unha traducción ao castelán. A idea desta novela partiu dunha investigación histórica. E esa mesma investigación histórica que fixen eu faina o protagonista. E é unha investigación sobre o pasado nazi aquí en Galicia. Un político empresario de alto nivel en Galicia, pois recibe unha notificación desde Argentina dun cazanazis, relacionando un pouquiño a súa familia co pasado nazi. Contrata un investigador privado, neste caso un taxista con certas ínfulas de investigador, con alma de detective, e a partir de aí mergúllase nunha moi potente no sentido de investigación sobre o pasado nazi en Galicia. E aí vai por moitos lugares ata descubrir o que estaba sempre agachado, que é ese pasado oculto que nos ocultaron nazi en Galicia. Hai algo no que chama máis atención, que normalmente que sorprende en algunhas entrevistas sempre o poñen de primeiro, é a posible presenza de Hitler nun mosteiro do sur de Lugo, concretamente en Samos. Fálase de que Hitler non morreu no búnker, senón de que tiña un dobre. Ese dobre foi recollido polos soviéticos cando entraron no búnker e el tiña preparado unha fuga, como tiñan outros criminais nazis. Entón, a idea de que acabou na zona de Bariloche, na Argentina, a través dunha organización que era a Ruta das Ratas, que o levaba por todo o norte de España ata Vigo e dispós embarcou ata Sudamérica, pois sigue estando aí, e hai moitos investigadores que dan crédito a isto que pode ser. Hai moitos lugares que nos sorprenden. Por exemplo, hai unhas torres do Arneiro, agora están desaparecidas. Na zona moi próxima a Lugo, os nazis instalaron durante a Segunda Guerra Mundial unhas torres de comunicación. Esas torres, 3 torres de comunicación que actuaban un pouquiño a modo de GPS, estaban ocultas un pouquiño por todo o mundo, pero o franquismo, había tamén un destacamento de nazis ali, do exército nazi, traballando de enxeñeiros. Esas torres, foi unha pena, era un pequeno tesouro, pois caeron no ano 2002, no 2009-2010. Este pasado histórico levaron os chatarreiros, son detalliños así que son moi interesantes. Como tamén na zona de Vigo. A zona de Vigo era un niño de nazis enorme, porque estaban agardando a que Perón promulgase un decreto na que deu entrada no ano 1947 aos nazis. Son pequenos detalles que aparecen na novela, os submarinos, os denominados U-Boot, que aprovisionábanse de combustible tanto en Ferrol como na ría de Vigo, había ali un buque nodriza, un buque que daba combustible, e mentres os xefes ian celebrar unha festiña ali no Pazo do Río Verdugo, un famoso pazo que hai naquela zona. Ou mesmo as minas de wolframio, que isto tamén é espectacular en toda Galicia, está toda chea de minas de wolframio que o xestionaban os alemáns ou
mercaban eles o wolframio para leválo ao embarcadoiro alemán, que estaba lá en Rande, e despois levaban no embarco para a Alemanha do Este durante a guerra. Son moitos elementos moi interesantes. Pero tamén tampouco quero que pensedes que a novela non é só a historia esta con mayúsculas. A novela ten outra historia, unha historia pequena, unha historia de ficción, unha historia na que colle a ambición do presente e, digamos, a represión do pasado e o ocultamento do pasado. Unha historia que o que a leo ou o que a vai ler, pois, ten aí un pequeno caramelo para intentar disfrutar. Espero que disfruten, claro, de goce. A galega, exactamente. Estou encantado do recibimento que tivo, do recibimento que está tendo. Estou moi sorprendido, por exemplo, aínda hai pouquiño acaba de sair unha 6ª edición en galego. En castelán, pois, nun escaso ano xa vai por a 2ª edición e xa se fixe unha edición de bolsillo. A min pareceme moi ben que, digamos, esta literatura que se considera periférica, que é a nosa, que é unha magnífica literatura galega, pois por fin teña saída fora, a coñezan, e a nos convén tamén sair a esa periferia, a ese exterior, porque convén que se saiba do noso. Pois unha vez máis, un dos nosos entrevistados merece moitísima pena porque é tremendamente culto. Estamos con Manuel Mandianes e hoxe iniciase como novelista. Noraboa, Manuel. Obrigado, moitas grazas. Porque aparece en blanco. En blanco, sí. En blanco. A túa primeira novela? A miña primeira novela, espero que non sea a última. Claro que non, pero sí que é a primeira. Depende un pouco da recepción que teña entre o público. Se o público a rechaza, é unha sinal de que non sirvo para iso. Cando a estreamos, cando a presentamos oficialmente? Pois en Xinzo vaise presentar o día 8. Moi ben. E logo no resto de España, pois o editor ten diferentes etapas. Sí. Diferentes momentos para presentalo. Por exemplo, en Barcelona en setembro e Madrid presentarase no mes de setembro. Aquí en Galicia penso faguer diferentes presentacións agora no mes de junio e por aí. Moi ben, así que no rompecabezas presentámola hoxe. Hoxe. Vale, que nos traes aquí con estes homes vestidos de branco e dándose a man? Que pasa aquí? Ese é un símbolo, realmente, ou unha sinal dunha realidade. A novela escreveuse cando aínda a guerrilla e o exército estaban realmente enfrentados en Colombia. Ese apretón de mans e cando a novela xa se estaba editando, realizaron un acuerdo entre a guerrilla e o exército e simboliza iso. Por lo tanto, realmente non hai mellor remate para a novela que ese apretón de mans, do cual nos alegramos moitísimo. Situámonos, polo tanto, en que ano, Manuel? Alá dos anos 70 ou 75 do século pasado, evidentemente. Claro, sí, do século en que a guerrilla e o exército estaban nun enfrentamento brutal. Por iso a novela, aí no corpo da novela, hai unha fuerte violencia, é moi dura. É dura. É moi dura. Supoño que che foi delicado tratar este tema cando ti coñecías tamén a esa xente. Tanto que sí. En realidade, o protagonista non son eu, aínda que moita xente pensará, como é a vida dun misionero, que son eu. Non é exactamente. Eu prestolle a ese personaxe, que é un personaxe literario, prestolle o meu escenario, de alguma maneira. A verdade é que as experiencias que se contan aí ocurriron en Colombia entre enfrentamientos entre o exército e a guerrilla. As víctimas, os que estaban a brecha deste enfrentamiento entre estes dous agentes, son os paisanos, son os campesinos, que sufrían de unha parte e de outra. O exército porque non lle contaba cousas dos guerrilleros, e os guerrilleros porque non lle contaban cousas do exército. E se lle contaban, eran o mesmo perseguidos. Se contaban cousas do exército a guerrilla, perseguiu ao exército. Se contaban cousas do exército ou da guerrilla ao exército, perseguiu a guerrilla. Eran sempre as víctimas, sempre. A dor das víctimas, ese mundo psicolóxico que se move entre elas, serás totalmente consciente ti, ademais que és antropólogo, non? Un dolor profundo, non? Aí os campesiños son como auténticos abismos, pozos de sufrimento. E, ao mesmo tempo, o personaxe, o que vai describindo, porque a novela está narrada en primeira persoa, tamén é un pozo de sufrimento moitas veces. Claro. Porque está entre os dous e topas aí no medio
sufrindo con todos os campesiños. No medio de dous lumes, podemos decir, non? No medio de dous lumes, exactamente. Entre o martelo e a fragua, e o ferro quente doblado por o martelo dos dous, da guerrilla e do exército. Evidentemente que el está nunha situación diferente da dos campesiños, porque é un misionero, por lo tanto, quere utilizar o exército e quere utilizar a guerrilla, e a guerrilla desconfía que sea que lle conte cousas ao exército e o exército desconfía que lle conte cousas á guerrilla, de tal maneira que é un sinvivir a vida deste misionero. Supoño que haberá aí unha labor de meterte dentro da personaxe e darnos moitísimas ferramentas a nivel humano. Sin duda ninguna. Porque tuvo que usar moitas artimañas positivas, el, supoño, non? Sí. A estrutura da novela foi relativamente fácil, digamos, os capítulos e eso. O difícil foi meterme no mundo dos personaxes, tanto do misionero, dos campesiños, como dos guerrilleros. Costoume moitísimo, pero tuve unha oportunidade, tanto literaria como en contactos personales, pero os contactos personales a mí viñeronme sobre todo cando eu xa estaba estudiando en Francia, e en Francia conocín a moitos guerrilleros, non? A moitos homes violentos que estaban de alguna maneira arrepentidos e outros non. E ao mesmo tempo, este choque tan profundo coa realidade que levou ao misionero a moitas aventuras, ou máis que aventuras, acontecimientos que o fixeron reflexionar sobre a súa propia vida, causaronlle unha crisis profunda, e tamén se aproveita a novela para describir a crisis religiosa daqueles anos, dos anos 70 e 80, non? De tal maneira que podese considerar tamén, ou podese utilizar como estudio da crisis religiosa daquela época e da crisis sacerdotal. Supoño que para eso está a historia, para recordarnos que non debemos tropezar na mesma pedra, non? Porque unha vez máis volvemos a... Hai o refrán que dice o home o burro que o solo burro que tropeza dúas veces na mesma pedra. Un burro nunca tropeza nas dúas veces na mesma pedra, pero o home seguramente sí. Somos peorciño co burriño, vaya por Deus. Non é que sollamos peor, non temos tanta inteligencia como ele moitas veces. Pero é curioso, verdad, como a historia, a pesar de que non lo están dicindo e comprobando... Se repite constantemente. Volvemos ao mesmo. Por qué? Por que temos tendencia á violencia? Precisamente porque olvidamos a historia, non aprendemos dela. É dicir, miramos a historia como acontecimentos que non nos tocan a nós. Ou creémonos que nós somos frutos do presente nada máis. E nós somos frutos do pasado e ao mesmo tempo do futuro. O noso presente, nós actuamos de alguna maneira, ou somos como frutos do pasado. Pero ao mesmo tempo estamos condicionados no actuar ahora mesmo polo futuro, porque eu actúo ahora mesmo nesta mesma entrevista con ollo os que a van a mirar, os que a van a ver. Por lo tanto, eu non podo dicir nada que desagrade aos espectadores. Por lo tanto, estou condicionado polo futuro, pero a miña fala, o meu pensamento e a miña forma ven do pasado. Correcto. E isto olvidámoslo. E pensamos que somos frutos de unha espontaneidade total. Mentira. Non, aí ven o que non aprenda, daí ven o por que nós non aprendemos da historia e por o que nós caemos sempre nos mesmos errores. E a importancia da filosofía, de alguna maneira tamén, de ser un pouco filósofos. Por suposto, por suposto. A filosofía é fundamental para non se deixar manipular por uns, nin por uns, nin por os outros, nin por Deus, nin por o diablo. Evidentemente, Deus non nos quere manipular, ao contrario, o que quere é a liberdade do home. Pero gracias a que nós non reflexionamos suficiente, a que non temos en conta a nosa historia e a historia social e o entorno no que estamos vivindo, pois caemos sempre nos mesmos errores e deixámonos manipular con facilidade. Bueno, Manuel, pois imos ler esta novela porque parece ser, según nos di o queridísimo autor, que ata a última folla non imos saber por que se titula así, en branco. Exactamente. Foi un placer estar contigo, Manuel. Obrigado, e para mí un placer, ademais dun honor. Claro que sí. Unha honra. Moitísimas grazas. A vos.